Rocío, como aprendeu a contar cousas? Eu penso, Marcos, que dende a curiosidade, non? Eu penso que é un pouco que temos, o que nos distingue a todos os xornalistas, non? Como esa curiosidade intrínseca, esa mirada sobre o mundo, e esas ganas tamén de contarlle ao mundo o que estamos a ver, non? Ou sexa que fai falta ser curioso para ser xornalista e para dedicarse á televisión. Tenche que gustar un pouco tamén, non? Este oficio. Eu penso que sí, que ao final é unha vocación, pero como penso que tamén pasa con todos os oficios, non? Que un é xornalista as 24 horas, non? Que é un xeito de vivir, non? Un xeito de estar no mundo tamén, non? Porque no teu caso que foi unha vocación traballada, chegou o momento e elixiches xornalismo ou sempre o tiveches claro? Eu penso que sempre tiven claro que quería como adicarme a algo que tivera que ver coa comunicación, con contar cousas, non? Sempre me gustou moito ler e escribir, entón pois tiña claro que tiña que escoller un oficio, unha profesión que tivera que ver con iso, non? Coa lectura, coa escritura, entón pois dentro diso, pois claro, xornalista foi o que máis cedo encaixou con eso que me gustaba facer. Sabes o que me parece a min complicado? Separarse do que un conta ás veces é necesario, non? Non implicarse emocionalmente. Ou ti crees que é necesario implicarse? A ver, é que claro, depende, non? Porque se un está contando unha traxedia, a ver, evidentemente, sempre hai que ter unha certa distancia, pero eu penso tamén que todos os xornalistas estamos feitos de cachiños de todas esas cousas que fomos vendo durante o paso do tempo e que nos foron marcando e que tamén van moldeando de algún xeito a nosa mirada, non? Sobre as cousas. Penso que co paso do tempo facémonos máis compasivos, relativizas tamén de algún xeito as cousas, non? Vais collendo, como penso que pasan todos os oficios, non? Como máis bagaxe, non? Ti comezaches coa información pura e dura, o que son os informativos, os telexornais, noutras cadeas de televisión. Ora levas un programa desta casa que tamén ten entretemento, que tamén ten información. Esa adaptación, como se leva? Como se consegue? Tes algunha preferencia? Pois, a ver, é que aí, Marcos, eu sempre tiven a sorte, xa dende noviña, de ir compaxinando todo. É dicir, estaba facendo informativos, pero a vez eu lembro, por exemplo, con moito cariño, unha etapa facendo un programa cultural, que era como unha axenda de cultura semanal, ou outro programa que tiña que ver con falar das cidades de Madrid. Entón, aí eu sempre, cando me pregunto, poño o mesmo exemplo, non? Está falando con amigos, e nunha mesma conversa durante unha hora, un vai cambiando de rexistro, porque de repente estás falando de algo triste, entón poste serio, pero de súpeto alguén fai unha broma e poste a rir, non? Que ao final a comunicación ten moitos rexistros, non? Entón é como adaptar o rexistro segundo o que estás contando, non? Adaptarse en cada momento que toca, non? Sí, eu penso que vai diso, non? Máis que de cambiar o chip ou... Hai, isto tamén se pregunta moitas veces, pero eu pregunto moi mesmo, se hai historias malas ou é que nós as contamos mal? Porque para que nos escoiten, para que nos vexan, contar ben as cousas é, digamos que fundamental, non sei, que dis? Sí, eu penso que a maior bagaxe, non, que ten un xornalista é a súa credibilidade, non? É dicir, en estes tempos, non, Marcos, que hai tanta sobredose de información por tantas canles, eu penso que resultar creíble, non, para a xente que te ve e suscitar confianza, pois é importante, non? Para que... Sabes o que, cando veñen aquí os estudiantes de xornalismo da facultade aquí da Universidade de Santiago ou da Universidade de Vigo, como un se fai presentador de televisión? A min a veces me preguntan, non sei moi ben como... Pois eu no meu caso que foi absolutamente casual, de ver, o sea, un día alguén me dixo, hai un casting na tele, preséntate. Nunca volvín ver, por certo, o sea, non sei como foi aquela primeira proba, pero tamén entendo que é algo de oficio, non? Ao final, o mesmo, non? Estás contando cousas, pois adaptar ese discurso, ese linguaxe, pois a un plató, non? Intentando ser natural, ser crible, non? Bueno... E a tentación da vanidade?
Bueno, aí, Marcos, é que eu penso que os xornalistas temos que quitar moita importancia, o sea, porque que non somos tan importantes, é dicir, non sei, eu digo yo moito a amigos meus que teño mestres ou que dos que admiro a súa paciencia infinita, ou falar dos rapaces, o meu irmán é médico, eu admiro infinitamente a todos os que teñen que entrar nun quirófano a operar, quero dicir que... É unha cuestión de carácter. Sí, eu penso que nesta sociedade hai moita xente que tería máis motivos que calquera de nós que nos dedicamos a isto a ser vanidosos. Como presentarías nun programa que se chama No Foco, que actualizamos e analizamos a actualidade da semana, dende o punto de vista informativo, un programa para nós, para a Galega, tan importante como o Termómetro? Como o presentarías? Bueno, pois que queremos estar coa xente pola mañá, que é unha franxa horaria onde hai moita xente na casa que está facendo as tarefas do fogar, ou está lendo, ou está sola, e que queremos facer compañía, contar cousas que lles interpelen de algún xeito, de xeito entretido, que traeremos especialistas para profundizar en eidos onde é importante ter opinións autorizadas, e facer compañía. Eu penso que é o máis importante, a tarefa máis importante que temos, unha das máis importantes, dos que nos dedicamos a isto da tele, porque hai tanta xente sola que está nas casas, para os que a radio, a tele é a súa compañía, que, non sei, a mí eso pareceme moi reconfortante. Temos que deixalo, grazas por deixarnos poñelo foco no Termómetro, en Rocío tamén. Grazas por invitarme, Marcos.